Chámome Ana, nací no 45, o 2 de noviembre do 45. Pois o camiño para min significa o municipio un medio de vida que non temos pois para a xente nova, establecerse, montar cousas no municipio, como albergues, outras actividades que se debían poñer para entretener a xente que pasa. A religiosa pode ser, pero tamén a de turismo. Que a nivel cultural é humano tamén. Pois a nivel económico, as poucas tendas que temos, pois venden máis, teñen moitos máis ingresos. A medida de que vai pasando máis xente, pois tamén se irán poñendo cousas novas. Pois temos 2 feiras mensuales, entonces o primer sábado de mes e o terceiro. Pois sería unha boa opción para se pasan en esas fechas. O cocido tamén é típico daqui. Pois varias rutas de senderismo para que a xente parara máis tempo. Información, porque hai un albergue ali, veñen aquí aos albergues, e a salida do camiño ao pueblo, despois pregúntanche pois información. En general a xente pórtase ben, non ves basura, lixo tirado, nin ves, pórtase pois correctamente.